Programa ofrecido por Grupo Quinta, Electrodomésticos Barcala, Serga, Abelas Ailas, Construcciones Aval, Estación de Servicio Carlou e Grupo J. Rey Asesores. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quinta. Todos los electrodomésticos que necesitas están en Barcala 21, en Boiro. Ampla selección en electrónica. Enche o teu fogar de deseño e funcionalidade coa gama de cociñas Santos. Barcala 21. Cociñas e electrodomésticos para gozar do teu fogar. Distribuidor oficial Miele. Encima de Vila, Boiro. Si es usted el presidente de su comunidad y le agobian las múltiples obligaciones legales, llame a Serga. Si necesita un administrador de fincas colegiado para ahorrar en su comunidad, llame a Serga. 2015 es el año de recurrir a una administración colegiada y preparada para cumplir con todos los requisitos legales de las comunidades de vecinos. Llame a Serga, Sanxenxo, Pontevedra, Salnés. Contacte en serga.es o en serga@serga.es. Calquera ocasión é boa para gozar dos licores Abelas Ailas. Licores, cremas de licor e aguardente para tomar só ou en compañía ou para un agasallo original. Dende os máis tradicionais ata os novos crema de licor de fresa, mojito ou arroz con leite. Consulta o teu distribuidor máis cercano no teléfono 981 82 05 95. Déixate envolver polos exquisitos sabores de licores Abelas Ailas. Productos galegos. Magnífica oportunidade de inversión na zona millor comunicada e con grande expansión no Mosteiro. Aproveita esta oportunidade única. Concerta visita ou reserva no 986 71 52 36. Promove San Aero coa garantía de construcciones Aval S.A. Mosteiro, Meis. En Garlou, en Boiro, modernizamos as nosas instalacións e engadimos un novo servizo para os nosos clientes, Gas GLP, o combustible máis económico e ecolóxico. Adaptamos o teu coche de gasolina GLP no noso taller. Consúltanos. Ademais, gasóleo B, aditivo AdBlue a granel para camións e todos os servizos de taller de sempre. Estación de servizo Garlou. Todo pro cuidado do teu vehículo nun só lugar. Cima de Vila, Boiro. Valoras ben o teu tempo? O teu traballo? A túa familia? A túa saúde? O teu benestar? Necesito axuda especializada. Quero profesionais serios e de confianza. Para todo, Grupo J. Rey Asesores. De confianza. Señoras, señores, amigos e amigas, benvidos, gracias por elexirnos. Aquí empeza unha nova edición de Pleno Aberto. Hoxe tendremos 4 entrevistas neste formato, serán un pouquiño máis breves, pero a actualidade manda. E a última hora se nos meteu, lóxicamente, o acordo sobre o conflicto máis longo da historia de Galicia e é a folga na empresa Vila Garcián, na empresa Lantero. O presidente do seu comité de empresa, que estaba despedido e que pasa a entrar dentro deste acordo como traballador desta empresa, estará hoxe connosco para analizar este convenio, en que consiste, como quedan as cousas e como vai a quedar ese comité de seguimento para velar polo cumprimento deste acordo que se tomaba este pasado sábado. Estará connosco María Xosé Alfonso, que é concelleira no Concello de Muros
e que é a portavoz de Compromiso por Galicia, para facer balance da legislatura de Caridad González e tamén para desvelar hasta onde poida ou hasta onde este finalizado o proxecto de Compromiso por Galicia que se presentará o 24 de maio ás eleccións. Estará connosco tamén para facer balance o veciño de aquí, desta comarca do Salnés, José Luís Pérez, que é alcalde de Meis. O Popular leva esta legislatura gobernando este concello e pasará tamén para facer balance destos 4 anos, así como vai ser candidato polo seu partido, polo Partido Popular, ás vindeiras eleccións do 24 de maio, e tamén cal vai a ser un pouco as líneas gordas, os trazos dese novo proxecto que nos levará desde o 2015 ao 2019 no Concello de Meis. E abrimos este turno de entrevistas e de intervencións analizando un dos concellos máis turísticos non só de Galicia, sino de España, que é Sanxenxo, e o facemos con Gonzalo Pita. Ele é o portavoz, concelleiro neste concello, e ademais o portavoz de Sanxenxo Agrupación Liberal. Benvido, señor Pita, como estamos? Moitas gracias, moi ben, gracias. Bueno, como estamos? Estaba eu presentando que vamos a facer moito balance, estamos casi nas horas previas do examen, que será o 24 de maio. Que balance fai? Cal é a nota que lle pon a Catalina González nestes 4 anos 2011-2015? Ben, eu penso que eu debo de facelo, pero que non debe de facer pois son o conxunto dos veciños, aínda que parece todo apunta que non vai a volver a presentarse, pois eu penso que é moi deficiente, non? O tempo é o que quita e pon as verdades encima da mesa, eu penso que despois destes 4 anos se veu a certificar, a refrendar todo aquilo que nos decíamos, toda aquela mala xestión, pois se veu a refrendar ao longo destes 4 anos, non? Foron 4 anos encima dos que xa tiñamos perdidos, e a vista está que pouco máis foron capaces de ser capaces de prestar os servicios básicos, non? Eso pois quere dicir que Sanxenxo, pois ese referente turístico do que falamos, debe de aspirar a moito máis que solamente eso, non? Logo entramos no turismo, se lle parece, pero antes fagamos un pequeno análisis da situación económica. Desde o punto de concello, o estado de contas como valora o señor Pita? Bueno, pois pésimamente mal, non? Non solamente a nivel económico, senón hai que facer un balance no seu conxunto. Bueno, moita xente se sinteu enganada con respecto ás promesas incumplidas. Vamos a poñer encima da mesa algunhas delas, pero PO 308, polígono empresarial, o Colexio de Villalonga, o Pazo de Quintáns, todos foron promesas polos que foi votado o PP, e a día de hoxe pois siguen todos encima da mesa. Solo por isto xa merecerían un castigo, pero depois temos o tema da primeira vez na historia que se produce algo lamentable en Sanxenxo, como é a trama de corrupción urbanística, que están, como todos saben, con 19 imputados, con Catalina González á cabeza. Non solamente eso, sino que estamos nun momento de endeudamento complicado, que os propios medios apuntan sobre 13 millóns de euros de deuda, e encima de todo eso, pois están as 9 dedicacións que sirven para, digamos, dar unha estabilidade aos 9 sillóns que, en teoría, permiten unha maioría, que nos costan 280.000 euros a todos os veciños por ano, que por 4 anos se vai a máis de 1 millón de euros, non? E encima deso, pois o momento económico, que é o que me acaba de decir, pois aínda tendo a maioría son incapaces de aprobar un presuposto no 2014, estando a día de hoxe con presupostos prorrogados 2013. Pois é lamentable, non? Que esta situación pois se estea vivindo en Sanxenxo, pero é a realidade. Agora, como ben dice vostede, hai un examen de novo, e espero que os veciños sepan analizar toda esta situación, non? E dende o punto de vista de promoción turística, acabamos de pasar hai unha semana a Fitur, dentro da Mancomunidade está o polígono empresarial, o polígono de Nantes, o polígono tamén de o Rebel, donde ademais onte houve un pleno donde, lóxicamente, bueno, pues hubo debate, incluso crítico, sobre o precio das expropiacións das parcelas que teñen ali os veciños, non? Me gustaría que fixera un balance de todo isto. Sí, efectivamente, vamos a ver, unha das promesas que comentaba antes, o Colexio de Villalonga, desde prácticamente 2005, non? Levamos 10 anos co Colexio de Villalonga, non se produciron máis que mentiras, engaños, erros, tantos políticos como técnicos, e a día de hoxe, pois, foron incapaces de chegar a un arreglo
cos propietarios para poder comprar eses terrenos, donde un propio técnico do Concello valorou o metro cuadrado en 30 euros metro cuadrado, e agora se produce unha expropiación onde estamos a falar desde 3 euros o metro cuadrado hasta 7,30 o máximo por metro cuadrado. Penso que é un insulto a estes veciños, aínda que eles son os primeiros en que se faga o colexio, pois evidentemente como van a estar, non? Póñase calquera veciño no seu lugar e entenderá a situación, non? E con respecto ao polígono, que lle vou a decir? O polígono penso que debe de ser, despois do turismo, o motor que nos fai falta en Sanxenxo para explotar esa falta de traballo durante todo o ano que necesitamos, e sempre hai trabas, non sei se se debe a temas personales, pero desde logo Sanxenxo, a agrupación liberal, vai a tirar hasta onde sea para sacar eso adiante si chegamos ao goberno, pero de forma prioritaria, non? Con independencia da demanda das empresas, o goberno municipal puxo en regra as dotacións e os servicios do polígono de Nantes? Sí, que tanto se levan debatido e tanto... Sí, efectivamente, o sea, parece ser que eu non sei, sempre hai algunha cuestión que paraliza o proceso. Lamentámoslo porque estamos perdendo un momento que dentro da situación delicada que estamos vivindo, sí hai empresas que están interesadas en instalarse en Sanxenxo, e que estamos perdendo unha oportunidade de ouro, non? A vista está que se van empresas recientemente como Freud para outro polígono e podría encaixar perfectamente en ese suelo. Desde logo, Sanxenxo Agrupación Liberal vai poñer todos os medios no seu alcance para poñer unha alfombra roxa e facer o máis atractivo posible ese suelo para que as empresas veñan para Sanxenxo, non? O turismo é unha das principales, ou a principal forza económica, o sector económico do Concello de Sanxenxo. Me gustaría que fixera un análisis importante de feito nestes 4 anos na promoción tanto exterior como interna no Concello dende o punto de vista de dinamización e da deslocalización. Sí, e agradezco porque aparte vivo directamente dese ramo e estou moi comprometido con eso. Eu penso que os hosteleros están facendo un gran esforzo dentro das súas instalacións para dotalas de unhas infraestructuras modernas a modo de accesibilidade e outras cuestións, pero a vista está que cando salimos dos hoteles, por exemplo, na franja costera, que digamos que onde temos o 80% dos hoteles, pois nos encontramos que non temos un paso de peóns, que non temos unhas aceras e que non temos unha velocidade que é o proxecto da 308. Foi algo prometido pola Xunta, que tiñamos os cartos aí para comenzar xa, e pasaron os 8 anos e nada de nada. A cuestión é que no 2015 os presupostos da Xunta tampouco contemplan nada deso, e os fondos FEDER que acaban de incorporarse agora, pois a Sanxenxo Agrupación Liberal lle mandou unha carta directamente a concelleira Ecel Vázquez, porque ela mesmo dixo que tan pronto se incorporaran, se recibiran eses fondos FEDER, se ejecutaría ese proxecto, non? Isto é unha deuda histórica coa franja costeira de Sanxenxo, e se queremos apostar realmente polo turismo, as administracións tamén teñen que poñer algo da súa parte, porque o colectivo vese totalmente abandonado polas administracións en este momento. Conflicto Porto Deportivo, Concello, Carabuxeira, todo? Bueno, aquí penso que o mellor balance dun goberno son as plataformas que se montaron, non? Aquí hubo plataformas polo catastro, plataformas polas nais que non cobraban as axudas, plataformas por moitas cuestións, e como non Sos Panadeira, que tamén é unha plataforma que defendía uns pantaláns que tal. Eu sempre digo, aí hai unha parte moi importante que é Portos de Galicia, que é quen concede a licencia, que claro, que é do mesmo color político, e a veces pois tal. Sanxenxo Agrupación Liberal non defende en ningún momento ningunha sigla política, senón os intereses dos veciños. Por eso aplaudo que as plataformas se formen e demais, pero bueno, playas como a Panadeira, a Carabuxeira, xa fai 10 anos como consecuencia do Porto Deportivo, son as grandes digamos, perxudicadas neste sentido, non? É algo que o prioritario de Sanxenxo son as playas, non? Entonces, se estamos realmente quitando eso en detrimento de outras cuestións, mal vamos, non? Ese non é o camiño. Se ven hai un par de semanas ou 4 que se firmou o convenio de usos do Porto donde se mantén o equipo Team Campos, non? Isto fai unha mención especial, que importancia lle das al...
Bueno, o que hai que buscar sempre é o consenso, non? E valorar os pros e os contras de cada unha das cuestións. Evidentemente, as playas é o prioritario, pero tamén o mundo da vela e o mundo deportivo da vela pois tamén nos dá un plus importante dentro do noso turismo. Por eso que eu penso que o talante necesario para buscar acordos e sentarse creo que debe ser prioritario para un bo gobernante e non deixar que avancen as cuestións hasta que se produzca un incendio, como se produxo, e depois lamentar imaxes como a que demos, non? Polo mundo, ou sea, por España adiante co tema dos pantaláns, co cal todo que sea sentarse e buscar un beneficio para o turismo e para o conxunto de Sanxenxo é positivo. Todo o que non sea sentarse e andar con outras cousas non é a nosa forma de velo, non? Levamos capital, levamos costa, pero as parroquias hai que telas en conta. A política no rural destos 4 anos? Bueno, eu, agora que levamos 4 anos, xa temos un pouquiño de experiencia, donde na nosa página web libralesdesanxenxo.es levamos xa máis de 200 noticias en este 4 anos, levamos máis de 80 moción, ruegos, demandas veciñales, e onde realmente empezas a notar, non? Agradecemos enormemente que recurran a nós para que traslademos esas demandas ao pleno da corporación, é onde te das conta das deficiencias, non? A crise tamén veu a demandar no rural pois unhas deficiencias, un deterioro nos camiños, que bueno, quero dicilo, que tamén son membro da Mancomunidade do Salnés, e o servicio de bacheo é o que nos dou a vida para ir tirando, non? Pero sí que hai que ir buscando artimañas para ir buscando financiación para poder, moito do rural, poder reasfaltalo e darlle unha vida que está quedando bastante abandonado, non? Donde está Sal e cal é a explicación que dá a polémica polos lindes na lanzada? Bueno, Sanxenxo Agrupación Liberal está cos veciños de Sanxenxo, con eso o digo todo, non? Eu non teño nin a máis mínima dúda de que o linde que dice o que reclaman os comuneros de Noalla é donde eles dicen. Eu non discrepo en absoluto deso, non? Nos único que criticamos son as formas de Catalina González de facer as cousas. A usted lle parece normal que un concejal que representa uns veciños como é Gonzalo Pita, ou pode ser calquera outro da oposición, se entere pola prensa de que vai a cambiar o linde do municipio a señora alcaldesa? Eso non son formas. O sea, eu entendo de que algo como eso, o mínimo é sentarse coa xente e falar, non? Entonces, as formas, pois entrou como un elefante nunha cacharrería, e para nada son nos, repito, apostamos pola línea de sentarse a falar e pola línea do consenso, non? Todo aí, pois todo isto de crear conflitos sociales, para min poden ter outras lecturas que poden ser políticas, electorales, ou que sea, pero non compartimos en absoluto, non? Por suposto que estamos cos veciños de Noalla a defendelos a muerte. Desde o punto de vista documental, vostede ten información? Sí, por suposto, sí, claro, evidentemente. A miña obriga é ler o expediente antes de pronunciarme nel. Documentalmente, a documentación é a que é. Aquí temos dous apeos que todo o mundo sabe que existen, un de 1929 e outro de 1889, creo que é, nos que xa deixaron tirados a parroquia de Noalla e o concello de Noallo por non presentarse cando se había notificado eso en tempo a forma, non? Depois hai unha sentencia de 1961 que tamén dice o que dice, o sea, digamos que jurídicamente sabemos que o temos moi difícil, non? A propia Veledo fixo un informe no 2002 para Telmo Martín, donde tamén informaba negativamente, e agora temos outro informe. Pero bueno, pero por encima de todo eso está a historia dos veciños, dos avós de Noalla, que nos contan que os que se morrían na lanzada se enterraban en Noalla, o propio cuartel da Guardia Civil estaba en Noalla, e nós temos que velar pola historia dos nosos avós, o sea que todo que tal vamos a defender sempre os veciños de Noalla. O Ismo da Lanzada, que lóxicamente a xoia da corona, dende o punto de vista turístico, paisaxístico, desde o punto de vista de valor, non? Como se están cuidando os paseos, a costa, os sendeiros, a señalización?
na costa, pero tamén no interior, porque todo ven ao mismo, porque o turista que un día está na costa, o outro día está dando unha volta pola Carballeira. Sí, isto é un conxunto, non? O sea, se algo funciona, funciona no seu conxunto, e se non funciona, pois penso que non funciona en nada. Nos mesmos denunciamos a señalización que dice usted da costa, nos puxemos rogos, e incluso coa bronca da alcaldesa, donde no mismo rogo metíamos varias demandas, non? De señales oxidadas, por exemplo, non? Que tramitaran eso ante a Consellería para dar unha imaxe máis turística. Bueno, pois as señales, calquera que vaya pola lanzada, vai a seguir vendo as señales ali oxidadas, non? Entonces, os paseos, pero que paseos? O que levamos da lanzada fai 15 anos, que as tablas están unhas para arriba e outras para baixo, porque outros, ao longo da costa, pois xa non existen, estamos esperando por eles. O sea, que é un pouquiño algo que esperamos das administracións que se volquen xa se realmente queren apostar polo turismo. Bueno, que nos quedaría unha parte importante de esta legislatura, un balance do comportamento das distintas forzas políticas. Bueno, eu penso que Sanxenxo Agrupación Liberal foi unha forza que non fixo unha oposición férrea, sino que se mostrou como unha agrupación de sentido común. Cando tuvemos que apoiar calquera proposta que nos parecía interesante para o conxunto dos veciños o fixemos, e cando tuvemos que fiscalizar e opoñernos tamén o fixemos, como é o caso das tasas pola consulta de expedientes, non? Na que a consideramos nula de pleno dereito, puxemos unhas alegacións, tanto no 2013, volveron a sacala no 2014, nas dúas ocasións, a día de hoxe están sen resolver. Por lo tanto, temos que dicirlle aos veciños de Sanxenxo que gracias a SAL hoxe poden ir a consultar un expediente sin necesidade de pagar ninguna tasa, non? E polos demais grupos, cada un ten que facer a súa valoración. Eu penso que tratamos de lavarnos ben con todos, evidentemente cada un defende as súas ideas onde ten que defendelas, en este caso no pleno da corporación, non? E como ve esta competición, este examen no cal se van a someter o 24 de maio ante os veciños, por exemplo, o Partido Socialista, que todavía non ten moi claro quen vai ser o cabeza de lista, non? Bueno, o Partido Socialista e o PP tamén, non? Porque a día de hoxe... Sí, logo lle pregunto. Perdón. Quería ir de un en un. No, a ver, cada un ten que, digamos, defender o seu, non? Eu fomos capaces, non, de consolidar un grupo, un equipo moi preparado, que veunos moi ben esta experiencia destes 4 anos, xa tiñamos xente tamén con experiencia, e o que máis importante quero transmitir e lanzar o mensaxe é un mensaxe noso de coherencia, o sea, nos non queremos vivir da política e non queremos engañar a nadie, e non solamente non queremos, sino que o demostramos ao largo destes anos, non? Porque do que dixemos que íbamos a facelo, pois o fixemos. Isto penso que é o mensaxe que lle temos que dar de credibilidade aos veciños. E pois con respecto aos Fan moita renovación, solo ahora e entón acabamos, e logo lle damos a outra volta, falamos despois dos outros grupos que concurren ou que poden concurrir a estas eleccións. Vostedes renovan, acaban de facer a presentación da candidatura. Hai algunha renovación e incorporación que queira destacar? Bueno, no, prácticamente o meu equipo ven traballando comigo estes 4 anos, polo tanto xa nos conocemos, este equipo xa conoce tamén a política local, aínda que as dúas concejalas actuales pois xa son concejalas, pero tamén hai outro equipo de xente que a mellor non é tan visible, que veu comigo na lista que forma deste equipo, non? Por tanto, durante estes 4 anos conocen a perfección todos os movimentos e todo o traballo que le vamos facendo, o sea que vamos a incorporar nova xente. Sanxenxo Agrupación Liberal sempre foi unha agrupación que abreu as mans a todo tipo de xente que queira traballar polos veciños, e, bueno, xunto cos que somos e cos que poidan vir, pois trataremos de facer o mellor equipo posible para ofrecerlle aos veciños a mellor alternativa, non? E agora, a oposición, como ve o PSOE, como ve o Partido Popular, donde vostede, nada máis abrir esta entrevista, decía que Catalina que non sabía se vai a ser, é dicir, que todavía o Partido Popular non ten candidato oficial posto. Partido Socialista tampouco, Bloque Nacionalista parece que sí, e incluso sospeita vostede que hai algunha máis por aí. VIPS tamén está no aire, non sei se vai que ir para o lado de José Luis ou non.
Bueno, a ver, eu estou aquí porque somos os primeiros en ter as cousas claras, o sea, se somos os primeiros en presentar o candidato é porque creo que temos as cousas claras e non solamente as temos claras, sino sabemos como ilusionar os veciños dentro da realidade económica social que temos, non? Os demais grupos, bueno, pois cada un, pois cada palo que aguante su vela, non? Entonces, como digo eu postulo de que van a estar interesantes, van a estar moi interesantes, pero o triste é que a 13 medios, ante un examen tan importante como é elexir que nos vai a dirigir nos próximos 3 meses, ou sea, nos próximos 4 anos, que a día de hoxe pues, haya loitas internas entre os partidos para ver quen ocupa o sillón, non? Entonces, eu penso que o feito de que seamos os primeiros fala por si solo, e que o temos clarísimo, non? Os outros, cada un que fale por si. Ve a Telmo volvendo? Bueno, o Partido Popular ten un gran problema, non? Un problema de división interna, xa hubo cando intentaron tal, e se produxo a nosa escisión, eso xa está olvidado, eu penso que a nosa agrupación é totalmente independente e liberal, e o que pasa é que siguen as loitas internas no seu seno, non? Se teñen que recurrir a unha persona de pasado, pois entendo porque teñen un problema moi grave, non? E é que porque non lle vale dar un mensaje de que non lle sirve ningún dos que están no grupo de goberno, algúns deles que levan 10 anos, non? Co cal, pois eu non é que o vexa nin o deixe de ver, simplemente que eles teñen que valorar se é o mellor, e ojalá que poñan o mellor, pero si é certo de que, bueno, non vou a descubrir a Telmo porque xa todo o mundo sabe quen é e xa sabe quen fixo as cousas boas e as malas. Eu penso que xa todos os veciños de Sanxenxo conocen cousas boas e malas de Telmo, non? José Luis repetirá? Bueno, pois terá que preguntarlo a él, eu non podo dicirlle o que tal. Eu penso que, bueno, tamén acusou uns problemas de salud últimamente, é unha cousa que tamén terá que valorar el a nivel personal, non? Don Gonzalo Pita, ten 20, bueno, unha última intervención, pero máis breve posible para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntado. Ben, bueno, pois aí en 20 segundos vai a quedar moi pouco para decir todo o que realmente quixera decir, pero si hai algo que sí quixera decir é que o 24 de maio a xente ten que ir a votar. Eso é moi importante, que a xente vote e que participe, porque moita xente pensa que o seu voto non conta, e realmente é o único que conta. Se realmente queren cambiar as políticas, teñen que cambiar os políticos, e para cambiar os políticos, o seu voto é o que vale. Por eso que eu animo a todo o mundo, se a Sanxenxo Agrupación Liberal, pois espero non decepcionalos e ter o mellor equipo a súa disposición, pero senón, sobre todo, que participen e que voten o día 24. Moitísimas gracias polo seu tempo, por acercarse hasta aquí aos estudios de Canal Rías Baixas, hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias e moita sorte. Pois moi ben, moitas gracias a vostedes por invitarme. Nos vamos a publicidade e amando os copatrocinadores recibimos a José Luis Pérez, alcalde de Meis. Non a perdan, será dentro de instantiño, hasta ahora mesmo.